da Catedral de Astorga comenzou en 1471. Foi construída no gótico final. No século XVI, Rodrigo Gil de Antañón construíu dúas grandes capelas e a porta sur. O remate da construción sitúase cara a 1710, cando foron contratadas as portas de madeira da fachada principal, na época do barroco. As torres xa estaban iniciadas en 1690. No, estoy grabando, no estoy fotografando. O claustro da catedral foi xa construído na segunda metade do século XVIII, sustituindo a un claustro medieval anterior. A imaxe de Santiago Apóstol foi realizada pola escultora galega en Dolores Rodeiro, quen asinou o seu obradoiro Compostelán en 1881. Moi ben. Vai. Veña. O retábulo maior Mm. está realizado por Gaspar Becerra. É unha das obras máis importantes do Renacemento español. Ai, ahora sí. A obra do coro na súa ubicación actual data de 1547. Tardou 5 anos en rematarse e non se pechou ata 1622 por medio dunha reixa monumental. O claustro da catedral foi construído xa na segunda metade do século XVIII. Foi sustituído por... ¡No! Ahora sí. A obra do coro na súa ubicación a imaxe de Santiago Apóstol foi realizada. Ai. Un poquinho máis adiante. Aí está ben. Vale. Pois veña, cando queiras. No, pues que Tan cerca no, porque non se ve a comida. Máis atrás. Aí. Quédate aí. Espera que a inclino un pouquinho para diante para que se te vexa mellor. Así, vale. O remate da construción sitúase cara a 1710, cando foron...